Bueno, estamos aquí co fachófono para facerlle unhas preguntiñas a Ula de Monolios Dop, que é un dos grupos que ven ao asalto. Ula, estás preparado? Pois penso que sí. A ver que me vas a preguntar, pero, bueno, ben. Vale, pois a primeira pregunta é: a que ou a quen lle prenderías lume? A David de Cherincas. Ese é o primeiro. E despois? Despois, é que vamos a ver, tampouco personas tampouco odio a ninguén, entonces tampouco, bueno, si, a veciña do primeiro do meu edificio. Sí que lle Bueno, quedámonos prendería con lume. David, eu tamén lle prendería lume, Sí, David. sí, pero sin chegar a matar, non pense que No, son no, un queremos, che, asesino. David. No, a Vale, David sí, David a mi igual o que lle pase, dijo a veciña do primeiro. cal é a canción coa que mellor o pasades encima do escenario? A canción ca que mellor o pasamos, eu creo que é ca última, con Conga, de Gloria Estefan, que é a que poñemos para cerrar. Porque xa acaba, non? Xa acaba e xa nos liberamos e podemos ir beber cerveza e cada un que bebe o que queira. Se te refires a cancións nosas que máis nos gusta no escenario, pois eu penso que un pouco todas a partir do minuto 30, que é cando xa se nos van Os os nervios. nervios, xa estamos un pouco máis adecuados ao axente, estamos máis metidos no mood, e bueno, é a nosa traca final tamén. As primeiras son un pouco Sí. para eso, para entrar en calor e perder os nervios. Pero bueno, polo xeral, pasámolo ben con todas. A miña favorita como público é Todo mundo a ten, pero eu creo que si tuveras que preguntar ao público en general, eu creo que a que máis saldría sería o Porto, vais, non? Bueno, eso depende. A ver, que me sorprende A miña, a sí. túa elección, a de todo o mundo ten. Si nos teñen dito de justamente de ti, de Oporto, de Candela, tal, pero de todo o mundo ten, a verdad que creo que é a primeira vez que nos di alguén algo. Que pasa? Sempre tocamos porque é unha canción moi divertida, que move moito o corpo, tal, e está guai para facer interludio Sí. entre o primeiro pase e a traca final. Pero normalmente, bueno, a xente gusta de todo, pois hai quen lle gusta Gústame todo de ti, o Porto, Candela, Veranito en Galicia, que sempre tocamos das primeiras, Morrer en Galicia, A última que tedes de Vou liberar a Willy tamén é moi chula. Liberar a Willy, estamos lá presentando ahora tamén Zumba co Caneco, unha adaptación dunha cantiga popular que ora está de moda, que se vai dedicar ao Día das Letras Galegas ás cantareiras. Bueno, pois un pouco de todo, hai para todos os gustos, e polo que Sí. vexo, pois tamén, eso, hai para todos os gustos. Sí. Seguinte pregunta creo que é probablemente a máis importante que vamos facer, é si crees que pintar tanto indio axuda a provocar a chuvia como facían os antigos indios americanos. Pois mira, eu non sei se é cuestión de pintar o indio ou non sei que, pero cada vez que imos a Vimianzo, ben o sabes, sempre está chovendo. Estamos Sí. hasta o carallo de que chove en Vimianzo, porque vamos ir o día 4 de julio e estou vai seguro chover. que vai chover. E non nos van chamar máis, porque van pensar que os indios somos nós, e non nos van chamar máis para ir tocar ao asalto. É unha festa que me encanta, Pero chove. é que me gustaría volver todos os anos, pero sempre que vamos, os últimos 3-4 anos, sempre chove. E non sei se é por pintar o indio ou porque tendes un microclima especial, pero algo pasa en Vimianzo. Pemán, por favor, solucióname isto. No, a ver, este ano vades tocar sí ou sí porque tedes escenario cerrado por arriba. Sí, pero se tocamos e non vai vir ninguén porque está diluviando, non vale a pena. Eu vou, así que espero que toques Todo o mundo a ten. Non vamos a tocar sempre, pero vinde con paraguas, por favor, por si acaso. Cal sería o pincho irmandiño ideal para ti? O pincho e o mandiño, pois mira, un pincho con unha boa carne da terra e un bo pan, que ali en Vimianzo fan moi bo pan, iso sería ideal, sin meterlle moitas florituras tampouco, algo simple. Simple. Claro, porque xa sabedes que o pincho irmandiño non pode levar pataca, pimientos, nada que viñera de América. Cal é o teu festival favorito e por que o Asalto ao Castelo? Pois o dixestes ti, o meu festival favorito é o Asalto ao Castelo, por que? Porque vamos todos os anos, nunca tocamos, pero sempre nos emborrachamos. Non hai máis explicación que esa. Bueno, pois moitas gracias. Gracias a vos, Asalto, vémonos o día 4 de xullo no Asalto ao Castelo Monolios Dop. Con Lu tocaremos Todo o mundo a ten.